Ola, imos ver nesta clase o que son as sucesións en matemáticas e como iso nos pode axudar na idea de bucles en informática. Unha sucesión é un conxunto ordeado de números. É importante a idea de orde porque isto nos quere dicir que hai un seguinte e tamén un anterior. Se pensamos na idea de sucesión en calquera outra parte da linguaxe, entendemos como unha sucesión dinástica ou unha sucesión cando hai herdeiros. Isto nos axuda a entender mellor a idea en matemáticas. Cada un destes números que forman parte da sucesión chámase termo e ocupa unha posición dentro desa sucesión. Son exemplos os números pares. 2, 4, 6, 8, 10. Podemos predicir cal será o seguinte. Os impares tamén é outra sucesión. E temos a sucesión de Fibonacci, que tedes aí os primeiros termos, 1, 1, 2, 3, 5, 8, e os que tedes escritos, que parece máis complexa de saber cal é o seguinte, pero se vos fixades a partir do terceiro termo, vedes como é a suma dos dous anteriores. O número 2 é a suma de 1 máis 1, o número 3 é 1 máis 2, 5, 2 máis 3, e así sucesivamente. A sucesión de Fibonacci é importante e por iso está nesta presentación, porque é unha sucesión que podemos atopar na natureza, no crecemento de algúns froitos ou tamén aparece nalgúns elementos xeométricos. Máis definicións sobre sucesións. A cada sucesión chamámola por unha letra minúscula. Evitamos as letras D, N, R e S por ter xa un significado especial. Estas letras podémolas comparar coas palabras reservadas da linguaxe de programación. As palabras reservadas do linguaxe xa teñen unha función definida e non se deben empregar para nomes de variables, de funcións, etc. No caso de sucesións, a letra D emprégase para a diferencia, a N é para o termo xeral, a R co significado de razón en progresións xeométricas, a S para a suma dos termos nunha progresión. Son distintos exemplos disto. Temos a sucesión A, 2, 4, 6, 8, 10, os números pares. Cada termo, como dicíamos, ocupa unha posición. Por exemplo, o número 2 nesta sucesión ocupa o primeiro lugar. E para denotar isto empregamos A sub 1 igual a 2. O número 1 é o subíndice, que o chamamos así porque está escrito debaixo da liña de escritura. O subíndice é algo que vemos nos procesadores de texto como Word, Writer, para escribir por debaixo da liña de escritura, para indicar, por exemplo, fórmulas químicas, etc. O termo A sub n chámase termo xeral da sucesión, que é unha fórmula para calcular o termo dunha posición que nos digan. Dentro das sucesións hai unha que é a que máis nos interesa para relacionar cos bucles, é a progresión aritmética. Unha progresión aritmética é unha sucesión na que cada termo é o anterior máis unha cantidade positiva ou negativa que chamamos diferencia. Quere dicir isto que na sucesión lle sumamos unha cantidade ao termo anterior. Se a cantidade que lle sumamos é negativa, en vez de facer unha suma, estamos facendo realmente unha resta. Para a sucesión de pares, empezamos, por exemplo, no termo A sub 1 igual a 2, lle sumamos 2, temos o termo 4, lle sumamos 2 e obtemos o número 6, que lle sumamos outros 2, estamos xa na posición 4 co número 8, e así sucesivamente. O termo xeral A sub n é o primeiro termo o que lle sumamos a diferencia multiplicada por n menos unha veces a posición do termo que queremos calcular. Deste xeito, temos aquí a sucesión dos números pares. O segundo termo é o primeiro máis a diferencia. Como vemos, 4, como vemos, é 2 máis unha vez 2. Outro exemplo, o termo 10 é o primeiro termo máis 9 veces a diferencia. O primeiro termo é 2, 9 veces a diferencia, que é 2,
2 máis 18, 20. O termo que ocupa a posición 10 é o número 20. Imos a trasladar a idea de progresión aritmética á informática e semella moito a idea de bucle. Un bucle é unha repetición dun grupo de instruccións mentres unha condición sexa verdadeira. Estamos repetindo mentres non cheguemos a un final. Empezamos por un inicio e estamos avanzando nunha condición que nalgún momento será falsa e se acabará o bucle. É importante que o bucle se acabe porque se non se rematara estaríamos nun caso de bucle infinito que leva a que o programa nunca remate. A diferencia das progresións aritméticas, nunha progresión aritmética non hai un final, pero nun bucle sí que temos que ter ese final. Son distintos tipos de bucles. En informática, o bucle para, o bucle mentres e o bucle repetir. Con distintos exemplos verémoslo mellor. Se eu quero facer un traballo, por exemplo, repartir folios, podo dicir para cada alumno da clase entregarlle un folio. Iso quere dicir que empezaremos nunha mesa e ata que todas as mesas non teñen un folio non estará rematada a nosa tarefa. O traballo, a instrucción que facemos é entregar un folio e repetimos mentres haxa persoas nese aula. O bucle mentres é similar ao bucle para. Un exemplo disto sería: mentres chova teño o paraugas aberto. Por último, o bucle repetir é para realizar unha acción mentres suceda algo que todavía sexa verdadeiro. Por exemplo, introducir a culler no vaso do yogur ata que estea rematado. Repetimos a acción ata que se produzca un feito. Isto que expliquei de palabra podémolo ver visualmente no que chamamos un DFD, un diagrama de fluxo de datos. Este é un esquema que xa ten moitas décadas de antigüedade, que xa non se emprega tanto, pero visualmente nos dá unha idea de como funcionan os bucles. Nos DFDs temos varios debuxos, cada un con un significado según o tipo de debuxo. Por exemplo, un debuxo redondeado marca o inicio. Un recadro que é un rectángulo nos di que é unha instrucción a executar. Un recadro hexagonal, nalgúnas notacións directamente un rombo, nos indica unha condición. Un debuxo que remata nunha forma ondulada quere dicir que se mostra unha mensaxe á persoa que está utilizando o programa. Deste xeito, temos o inicio do programa que nos di que imos contar ata 5. Temos unha condición que nos comproba se i é menor ou igual que 5 ou maior que 5. I é unha variable que é o contador do bucle. A idea de variable o explicamos nunha clase anterior. Desta forma, empezamos con i igual a 0 e mostramos o valor de i. Lle sumamos 1, i valerá 1, comprobamos que non chega ao valor 6, volvemos a imprimir, sumámoslle outro, estamos no valor 2, así sucesivamente ata que cheguemos ao valor i igual a 6. Cando i igual a 6, en vez de cumplirse esta condición, se cumple a da dereita. O programa vai por esta línea, xa chegamos ao fin do programa. Como estamos vendo, os bucles consisten en repetir. Por iso tamén ás veces se lle chama lazos. Na linguaxe coloquial, a veces tamén empregamos a palabra bucle para dicir que algo está sucedendo de maneira repetitiva. Por exemplo, dicimos que unha persoa está en bucle cando non logra sair dunha situación. Imos ver a continuación exemplos en linguaxes de programación.